E hoxe imos coñecer De aquí para alá, un espectáculo didáctico concebido dende A Coruña pola compositora e cantante Lidia Botana co obxectivo de que os escolares traballen a súa intelixencia emocional e que agora preparan unha versión internacional. Escolares galegos de Canarias ou de Nova York traballarán as súas emocións cun espectáculo didáctico made in Galicia que pro vindeiro curso dá o salto e xirará para colaborar con outros sistemas educativos. Como crees que se sentía vendo a súa cariña? Triste, verdade? Pois esta era a canción que soaba dentro do seu corazón. Valentía, rabia, envexa, gratitude, amor e así ata 23 temas musicais para diferentes sentimentos cos que traballa a intelixencia emocional. A necesidade que temos a nivel social de identificar as nosas emocións non para evadilas, senón para ter un control sobre elas e recoñecerte nesa emoción, e aceptarte en todas as túas versións, porque sigues sendo ti. Estados de ánimo polos que nos leva a Bolboreta nunha viaxe que vai de país en país. E co seu batir de as coñecemos tamén xeografía, números e cores en distintas linguas, fauna, costumes e ata 40 instrumentos. Un fío musical tecido por Lidia Botana, unha compositora e cantante de Culleredo que cos seus estudos de pedagogía adapta os conceptos á capacidade asimilativa de nenos de 3 a 10 anos. A rabia, que foi un dos sentimentos que me costou moito expresalo, entón para os nenos e as nenas o xeito que tiven de amosarles o que é a rabia é cando os adultos van conducindo no coche, Entón, eles identifican, vale, cando se poñen rabiosos en plan a berrar como tolos sin sentido, o mellor, o que podía ser un onde vas, cálmate, pois un pouco iso. Mais que un espectáculo, ela e a súa banda dan unha clase magistral dun método incorporado na escola que inclúe unha serie de 14 episodios, 20 videoclips, formación ao profesorado e 80 actividades e recursos de aula. Ellos nos mandan una guía didáctica, con lo cual durante los días previos trabajamos lo que va a ser el concierto, después en clase volvemos a reforzar con otro tipo de actividades. Bueno, es una herramienta más y es una manera diferente de reforzar todo ese trabajo que haces día a día. Y funciona. Proxecto que xa ten tamén traducción ao castelán e ao francés e que no curso que ven vai chegar a México ou Nova York.